A exposición do Premio Luís Casado de Creación Fotográfica afronta a súa última semana en Lousame. A Casa da Cultura acolle as mellores instantáneas dun dos certames máis sonados da comunidade ata o 29 de abril. A Casa de Cultura de Lousame alberga durante todo o mes de abril a exposición do 18º Premio Luís Casado de Creación Fotográfica, unha serie de obras que saíron seleccionadas nun dos certames máis recoñecidos e respectados a nivel autonómico. Rematará o 29 de abril e a entrada á Casa da Cultura para apreciar a exposición é de balde, que é unha das que máis interese desperta, non, entre o público de todas as vilas, povos e cidades da provincia, xa non só pola exposición de obras seleccionadas, senón polas actividades relacionadas co concurso, non, como son o caso dos obradoiros, homenaxes e mesmo a edición do catálogo que temos aquí, que, bueno, a mí pareceme precioso personalmente, das fotografías galardonadas, non? As obras abarcan multitude de xéneros e estilos. A veciñanza poderá visitala de luns a venres en horario de 9 a 2 e polas tardes, así como os fins de semana, poderá desfrutar dela durante as actividades programadas polo Departamento de Cultura. O gañador desta última convocatoria foi o pontevedrés Vicente Fraga, co seu traballo titulado Ailén, e que foi seleccionado entre as 55 obras presentados ao concurso. A mención de honra foi para a serie Nordés do Ourensán Miguel Buñiz. Ademais, o xurado elixiu outras 4 coleccións que forman parte do catálogo e da exposición itinerante que o certame leva a cabo en concellos de toda a provincia. Desde o retrato, ao fotoxornalismo, ao ensaio fotográfico, ou mesmo en branco e negro que en cores, enriquecendo sempre a mirada e renovando a linguaxe visual. Invitamos a todos os veciños que queiran achegarse aquí á Casa da Cultura ata o 29 de abril e a poder disfrutar desta exposición que seguro lle vai a gustar porque, bueno, vai a ser moi bonita, interesante e bueno, que estades todos convidados a visitala.